Bos días, son Carlos Rodríguez, o director técnico de Ovica Pastores de Galicia. Hoxe estamos aquí no restaurante A Horta de Paula, en Mondoñedo. Estamos moi orgullosos e contentos porque é unha das capitales da gandería extensiva de Galicia, coñecida pola Festa de San Lucas. Vades ver unha elaboración moi vanguardista, feita por uns rapaces con moitas ganas e ilusións. Son 5 rapaces todos da terra de aquí de Galicia e que leva un ano e medio apostando por promocionar o produto de cercanía e de calidade de Galicia. Ola, bos días, o meu nome é Bruno Pena, eu son o propietario da Horta da Paula e estou aquí hoxe para presentarvos este prato de cabrito galego. O vamos a facer con fabas de Lourenzá, xa que estamos nun concello veciño a Lourenzá e é un dos ingredientes que máis utilizamos na nosa cociña. O cabrito simplemente o salamos e aportamos un toque de coñac e o metemos ao forno durante 10 horas a 75 grados para obter esa carne blandiña, esa carne jugosa que non perde nada de sabor, pero queda moi tierna. Cos propios osos do cuello, o que facemos é un caldo que cocemos durante 18 horas, un caldo que conseguimos que aporte este coláxeno e esta gelatina. Isto é todo producido polo que leva os seus osos interiores. Unha vez faigamos isto, temos as fabas, que simplemente blanquearemos con auga e aportaremos un toque de ají limón, un toque de lima e un pouquiño de sal. Trituramos todo e emulsionamos con un pouquiño de aceite. De aí obtemos un caldiño, que é un caldiño picante, un caldiño moi líquido, con moito sabor a fava e con moito sabor a ají. Vamos a proceder entonces a meter as faviñas, damos un pouquiño de lume, incorporamos as fabas á auga e aí as deixamos cocer durante uns 20 minutos, sin sal e sin nada máis. Unha vez temos as fabas cocidas, as retiramos e as incorporamos. Añadimos a súa propia agua de cocción, neste caso xa nos chegará con esta cantidade. E que facemos? Incorporamos o ají limón, incorporamos o zumo da lima e hoxe vamos a utilizar este sal tan especial que me regalaron, un sal de Mallorca, me trouxeron uns amigos un viaxe moi especial e quero utilizarlo para telos presentes. Emulsionamos a sopiña con un pouquiño de aceite de oliva virgen. Unha vez xa finalizado a emulsión, xa o temos na textura que deseamos, simplemente retiramos, colocamos nunha xarriña para máis tarde leválo á mesa e servilo co noso cordero. Aquí podes ver a súa textura e máis tarde probaréis o seu sabor. Ahora é o turno do cuello de cabrito. Simplemente o cuello tal se nos presenta e aportamos un pouquiño de sal e un chorriño de coñac. E directo ao forno. Unha vez pasadas as 10 horas, procedemos a retiralo do forno e veredes o resultado. O resultado é unha carne jugosa, tierna e de fácil desmigado. Podeis ver o seu color interior. Conserva todo o seu color rojizo, todo ese sabor da carne e procedemos a desmigalo para máis tarde poder prensalo. Unha vez desmigado, prensámolo e vamos co emplatado. Temos o cordero, regámoslo con este caldiño de fabas e ají e limón. Uns brotes da terra. E o toque final o damos coa campana de fume.
E así chegaría o noso plato á mesa.